Galicia, cabo do mundo antiguo e avanzada de Europa, no mar inmenso da liberdade, Castelao. Ás veces soñamos que alguén traslada a nosa mente dormida os pensamentos, o saber ou o namoramento de outros. E así, como nun feitizo, surdiu o despertar, como outro máis, este testimonio de admiración e cariño a Galicia e a Camelia, xa a nosa Frol. Para presentar esta frol, nada máis velido que as verbas fondamente sentidas dos nosos poetas e escritores que comprenderon o feitizo da súa beleza. Como di sentidamente o inesquecible Álvaro Cunqueiro no seu laude da Camelia, veño hoxe aquí a facer o laude da Camelia. Esa frol que colorea os xardíns dos nosos invernos grises. Cando todo é nos campos morte e desolación, aínda que no segredo da soterra se esteñan facendo, como quen soña, as froles todas. Tivemos fermosas raíñas que nos viñeron de fora, pro como a que máis se afixera a nós, a vivir no país, e vindo de máis lonxe, ningunha como a Camelia, que é xa frol das Rías Baixas e de Galicia inteira. A Camelia forma parte xa da alma da paisaxe galega, da que Otero Pedrallo di: Flúe segundo diversos ritmos, ás veces non doados de distinguir, se non a ollamos e sentimos con verdadeira e agradecida emoción.
dormido nas súas rías, aperta fundida de mar e terra, vento mareiro que chega ata os máis agachados vales. Síntese por todas partes o cantar das cristaíñas augas, correndo ao encontro dos innumerables ríos que regan o seu chan na percura dun camiño cara ao mar. Galicia é rumor de boscos que espallan o seu vital murmurio, enchendo todo dunha doce saudade. En contraponto, cun vaporoso e translucente azul do ceo que semella tinguir augas e paisaxes, abonda en Galicia con intensidade variable o gris, suave ou fondo. O gris do seu ceo bretemoso, onde a branca néboa volve sombras as figuras. O gris do mar enfeitizado nas súas rías. Ou na rocha raíña de Galicia, o granito envolto na suavidade ou na rispideza do entramado tapiz vegetal, e nas cromáticas dos musgos e líquenes que acochan a súa brancura case astral, que se volve gris co bicar do aire. Esta é a rocha que requintadamente labrada érguese nos nosos cruceiros, ideas do pobo en pedra. En a que se perpetúan arte e cultura. Se na paisaxe interveñen os ritmos naturais e humáns, non é de extrañar que nesta natureza amiga de suaves contrastes, de ervas frescas e milleirais húmidos, a carón dos duros toxos de douradas chorimas, medre a camelia.
entre un cortexo de exóticos vegetais, amostrando así o axeitado do seu chan e do seu clima. Pode considerar exótica camelia, lucente adorno invernal, asentado na nosa terra dende hai algo máis dun século. E aínda que nas rías baixas atopa o seu ambiente máis axeitado, existe tamén, alá, no lindeiro das provincias de A Coruña e de Lugo, na ría do Barqueiro, a beira do Sor, Torre de Lama. Belido e agarimoso Recuncho. Sorprendente bosco de camelias, florecendo xuntos miles de exemplares, ofrecen un maravilloso espectáculo natural. Que ben están aquí as camelias, nun mundo de suaves matices e ondeantes formas, di Álvaro Cunqueiro. O melro pasa en negro coa súa flauta e elas despertan coloradas ou brancas, doces olladas nun mundo que durme ata abril. Fadas domésticas que aman igualmente someterse á xeometría no xardín do pazo, ou vivir libremente na horta campesiña. Se camelia é o nome da delicada e admirada frol que matiza a paisaxe coa súa cromática finura, tamén o é do arbusto ou arboriño de follaxe sempre verde que sustenta froles terminais que levan o seu nome. Aínda que con frecuencia ten pouca altura, pode alcanzar varios metros e vivir centos de anos sen avellentarse. Antón Fraguas descríbenolo co seu peculiar estilo. Señorial camelio de clásica figura, sempre engalanado co seu traxe verde, expoñendo unha a unha a singular beleza da frol e tamén ponderadamente o seu harmonioso conxunto. Valioso feixe de óptimas cualidades que resaltan a fermosura de calquera estampa frolida, do máis noble
ou do máis humilde xardín. Para honrar o padre xesuíta Xurxo Xosé Camel, misioneiro en Filipinas, creou o gran naturalista sueco Carlos Linneo o nome xenérico Camellia, pertencente á familia Teaceae, na que existen máis de 200 especies, das que imos comentar algunhas. Camellia sinensis, antes Tea sinensis, mata de flores sinxelas, das súas suaves follas obtense a coñecida infusión chamada té. Camellia sasanqua, flores sinxelas ou dobres, lixeiramente arrecendentes, que aparecen a comenzos do outono. Polo magnífico feto da súa florlación, é considerada como a azalea do mundo das camelias. Camellia salonensis ten interés para a formación de híbridos, por cruzamento con outras especies, resultando plantas vigorosas e de graciosas flores. Xunto a outras silvestres, medra na illa de Shikoku a misteriosa Camellia tarocaya. Pétalos bollondeados, dispostos de xeito irregular, ofrece a Camellia reticulata, a bolboreta do mundo das camelias. No Pazo de Oca, chamado con razón o pequeno Versalles galego, pódese ver un histórico exemplar considerado o máis antigo de Europa. A súa altura sobrepasa os 15 metros. Foi plantado en data anterior a 1850, segundo o gran amador e coñecedor da camelia, Antonio Odriozola. Outra reticulata notable atópase no Pazo de Santa Cruz de Ribadulla. As súas velidas froles, rosadas e grandes, ofrecen un efecto magnífico neste prestixioso arboreto, onde convive a oliveira coa camelia. Xardín no que firmou Jovellanos un histórico documento. Non menos sorprendente é o exemplar de Camellia reticulata plantado nun xardín tralo Pazo de Rasoi, en Santiago de Compostela. Insospeitada impresión produce o contraste das súas vaporosas e rosadas froles, coas grises tonalidades das pedras feitas monumentos. Hoxe, esta especie loce en moitos xardíns, sendo con frecuencia merecedora de premios pola súa excepcional beleza.
entrañable para un galego é o híbrido cruzamento de Camellia reticulata por Japónica que leva o nome de Rosalía de Castro. É unha creación de Moreira da Silva. O primeiro exemplar foi donado e plantado a carón da Casa Museo da nosa poetisa en Padrón. Pero é da Camellia japónica, nome co que Linneo bautizou a planta chamada no Xapón Tsubaki, da que ten derivado as formas que viven nas terras galegas. Non importa a orixe inmediata da súa presencia entre nós. Moi acertadamente a considera Torrente Ballester un feliz resultado da curiosidade e da audacia de moitos dos nosos avós que andaron polo mundo e nola trouxeron. E aquí chegou nun longo viaxe, quizabes como imaginario de Cunqueiro, narrador de poéticas lendas da frol romántica das 10 virtudes proclamadas por Anracuán Sacudén. Que longo viaxe dende o país de Fusán até os xardíns galegos. Alá no Xapón chaman a Camellia Tsubaki, pero os poetas, quizabes lembrando a inmutable amistade coa árbore, ende xamais a nomean sen engadir a verba furu, que quere dicir anciano, bello. Furu Tsubaki, bella Camellia. Para nós é somente terciopelo colorado ou terciopelo branco no ar esguío do inverno. Mais para os nipóns é unha presencia por veces estremecedora nas consellas. Para nós é luz, forma perfecta na pola. O que para o xaponés é símbolo e agoiro, é dicir, mito. Nos libros poéticos de Hearn sobre o Xapón, lese que a primeira Camellia foi a branca e que se volveron coloradas cando se ruborizaron ao ver un samurái que se bañaba nuo para se liberar do pó que traía da guerra. Sabido é que a Camellia cae desprendéndose enteira da ponlilla en que naceu, e camelias sen desfollarse cobren o chan arredor do árbore. Hearn di que os poetas de acolá inventaron unha palabra que imita o leve e sombrío son que fan as camelias cando caen o chan. Tamén se conta que case que ningunha camelia ten cheiro, que en lonxanos tempos o tiñan e que o perderon. Din que un emperador mandou que non cheirasen porque o seu aroma lle recordaba unha muller moi amada morta na mocedade, e as camelias obedeceron ao micado. Que falla lle fai a camelia
o seu aroma. Que a camelia xapónica, a cada fabulosa cifra de moitos milleiros de variedades, resulta comprensible a dificultade do seu coñecimento e clasificación. Polas formas da frol, atendendo o número e disposición dos pétalos, admítense internacionalmente 6 clases. Por veces, a variedade non encaixa totalmente nunha delas porque presentan caracteres intermedios. Clase primeira, Xinsela, 5 a 8 pétalos, estambres reunidos nun círculo central. Clase segunda, semidoble, 2 ringleiras ou máis de pétalos lisos ou encrechados, en número superior a 9, que circundan a estambres conspicuos. Clase terceira, forma anémona, 1 ringleira ou máis de grandes pétalos externos, rodeando un centro globular formado por estambres e petaloides. Clase cuarta, forma peonía, frol totalmente globular, con mezcla de pétalos irregulares e petaloides, ou de ambas as cousas estambres. Son as chamadas por aquí moñudas. Clase quinta, dobre incompleta ou forma rosa, numerosos pétalos imbricados, véndose os estambres cando se abre a frol. Clase sexta, dobre formal, numerosas ringleiras de pétalos imbricados sen que se vexan os estambres, aínda que a frol estea totalmente aberta. A cor primitiva dos pétalos é a vermella, aínda que para os poetas sexa a branca. Que puido transformarse en variedades de leda e mixta cor ata chegar a unha branca radiante. A reproducción vegetativa é o sistema axeitado de perpetuar as variedades seleccionadas polos prolicultores. Nos casos de cruzamento natural, pódese producir un fallo na estabilidade dos caracteres varietais e así xurden, a miúdo, nun mesmo arboriño, froles de distinta tonalidade. Algunhas fermosas variedades de camelia xapónica. Doña Ercilia de Freitas Magallaes, Grace Albriton, Contesa Lavinia, Alba Simple, Alba Plena, Cimbriata Alba, Camursa, Eximea, Yukuni
Andresen. Matotiana. Portuense. Bob Hop. Tricolor doble. Root of Child. Emperatriz Eugenia. Finlandia. Don Dinis. Sira Hikuo. Tenantes. Magnolia Flora. Magnolia Rosa. Frost Timor. Augusto de Gouveia Pinto. Alfredo Capellini. Cidade de Vigo. Adolfo Odisson. Saudade de Martins Branco. Vela Romana. Souvenir de Bauolitu. Princesa Clotilde. Don Clary. Betty Schiffel. Reine de Fleur. Chandlery Elegance. Marguerite Coleoni. Mercury. Flamingo. Clark Hoops. Joshua Youth. Angelina Vieira. General Leclerc. Ciro Chan. Caroline Tucker.
Kimberley. Aka Koshimino. María Irene. Don Pedro V. Morning Glow. Alteae Flora. Hermé. Giulio Nucci. Grandiflora Alba. Tras o antigo pazo do Marqués de Valladares, hoxe Parque Quiñones de León, en Vigo, atópase un bello e amado árbore de Aorando Co, o que Owens chamou o Matusalén dos Canelos. En Torre Agrelo, a Xaspeada Gigantia ou Clintonia. Compre coidar a camelia, xa que, aínda que ela non lle pide a Galicia máis do que esta generosamente lle ofrece no seu chan e no seu clima, diversos factores poden afectar o seu equilibrio. Estudios feitos polo Centro Forestal de Lourizán fan unha chamada á nosa atención sobre a súa patoloxía. Diversos insectos, fungos e virus que percuran nela sustento provocanlle danos, privándonos da súa enteira beleza. Tamén a friaxe, a saraiva, a chuvia pesada e a forza do sol poden ferila, afectando a parte máis delicada, a frol. Somentes, a caricia de suave orballo a fai florescer mesmo na noite, semellando luciñas de cor. Aínda que fermosa e admirada, a presencia da camelia na creación literaria galega non é moi abundante. Emilia Pardo Bazán repara nelas cando vive en Santiago e escribe a súa primeira novela, onde refresa o habitual da súa presencia nas hortas compostelanas. Ou cando describe dun xeito admirable nuns apuntes autobiográficos a paisaxe que vía dende o seu señorial Meirás. Malincónica e fermosa, paisaxe no solpor, cando se ergue tra los mouros castiñeiros o globo de lume da lúa. Pero risoña como poucas de día, cando se ve entre os camelios e as yucas o fuxir precipitado dun exército de patos húmidos. Tamén García Lorca fixo verso a frol romántica de Galicia.
joven Santiago, meu doce amor, camelia branca do ar, brila entebrecido o sol. Filgueira Valverde, no seu poético cortexo da camelia, engade: festexamos as camelias, as que dan ciúmes a neve, as que se acenden enlumbraradas, e aquelas que fan imitanza da color galana do rostro das campesinas. Mágoa que teña chegado tarde a nosa frol, a conversa das amigas, cos ramos, cos cervos e as ondas. Houbera merecido navegar cas lises do almirante trovador e saber novas a carón dos piñeirais del rei Don Dinís. O noso remate con soños, con lembranzas, con gratitude a todos aqueles que aman e coidan a camelia, permitíndonos a ledicia da súa beleza. Neve, cando ela quere. Sangue, cando ela quere. Quizabes nela escóndese unha princesa encantada que nos veu de moi lonxe, para que os galegos poidamos vivir nas néboas. E nas albas grises, como si camiñáramos cunha luz na man.